nosa empresa dedícase ao desarrollo de aplicacións web. O noso forte é facer aplicacións a medida para sectores concretos. As instalacións son perfectas, están moi cuidadas, temos unha persoa sempre de garda. Temos wifi, aire acondicionado, salas de reunión, espazos onde podamos facer demos do producto, damos alguna que outra formación cando facemos unha instalación dunha empresa, entonces necesitábamos este tipo de espazo. Barro Meis é un centro neurálxico moi importante dentro que é lo que son as Rías Baixas, dentro que é a provincia de Pontevedra. Estamos moi cerca de todo. A autoestrada está a un paso, chegas a Santiago a media hora, chegas a Vigo en 20 minutos.